Por más que el jinete trataba de sofrenarlo, agarrándose con todas sus fuerzas a la única rienda de cordel y susurrando palabrillas calmantes y mansas, el peludo rocín seguía empeñándose en bajar la cuesta a un trote cochinero que descuadernaba los intestinos, cuando no a trancos desigualísimos de loco galope. Así comeza a novela máis coñecida de Emilia Pardo Bazán, que reflicte as contradicións da autora e da sociedade da súa época. É a vida galega do medio rural a que a nosa escritora tenta plasmar no mundo pechado dos Pazos. Este libro, escrito en 1886, describe a historia de don Pedro Moscoso, marqués de Ulloa, que vive illado no ambiente embrutecido dos seus pazos, dominio dos seus propios serventes. Emilia Pardo Bazán naceu na Coruña o 16 de setembro de 1851. Nobre, novelista, xornalista, ensaísta, crítica literaria, poetisa, dramaturga, traductora, editora, catedrática e conferenciante e introductora do naturalismo en España. Foi ademais unha precursora das súas ideas acerca dos dereitos das mulleres e o feminismo. Reivindicou a instrución das mulleres como algo fundamental e dedicou unha parte importante da súa actuación pública a defendelo. Unha muller de enorme prestixio para a súa época que realizou numerosas viaxes e coñeceu a grandes autores como Víctor Hugo ou Zola. Separouse do seu marido e iniciou unha relación amorosa con Benito Pérez Galdós. Dirixiu a sección de literatura do Ateneo e en 1916 foi nomeada profesora da Universidade de Madrid, cidade na que morreu en 1921. O centenario da morte da escritora coruñesa comemorarase o próximo ano cunha grande exposición para lembrar e divulgar a autora dos Pazos de Ulloa. A mostra inaugurarase na Biblioteca Nacional en Madrid e inmediatamente despois chegará a Coruña. E xa para rematar, sabías que dona Emilia foi impulsora, mentora e usuaria desta biblioteca?